Bueno, pois xa está todo preparado. Temos as flores, temos a bolboreta, temos a primavera e temos a piques de chegar o 17 de maio, Día das Letras Galegas, que nesta ocasión está dedicada ás cantareiras, a esas mulleres que encheron todo o noso corazón coa súa alegría, esas percusións que se van escoitar por todas partes nestes días en Galicia. E eu teño unha cita entrañable con unhas alumnas de Olga Paradela, unhas mulleres máxicas e sabias que me van a axudar, sí, van a axudar a cantar o himno, as letras galegas. Como non? Xa saben aquelo de Galicia de norte a sur. Veña, entonando que está chegando o día. Imos alá. E aquí, nesta tribu de sabias, vai de novo soar o himno ás letras galegas. Por suposto que si, acompañados da súa profesora Olga. Veña, Olga, adiante coa música. Dentro vídeo. Galicia de norte a sur, delirio das nosas cebras, abren peito as nosas letras agochadas no baúl. Van presas, van liberadas, van ardentes e amarradas o sentimento febril. E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albís. E rompen as portas todas e botan as vaguas fora para voar como albís. Hacia a sombra no cubil e a luz desprende sonora a voz que clama na aurora o brillo da aura de abril. Berran e choran e acenan e soñan como sereas no mar, no miño e no sil, que agroman en fortes veas que afondan na pel da terra como auga no xardín. Galicia de norte a sur, ai, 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 viña que arde nun candil, a moura mala vela, druide, druidesa, castros, carballos, cedra, lúa, sol por estrela, brilla o arco da bella. ¡Bravísimo! Bueno, Olga, qué éxito. ¡Qué maravilla! Hombre, ¡Que sentes aquí, por favor! Sí, contigo bueno, lo más. hai que decir que a primeira vez que a escoitan, Sí. mira que ben a reproducían xa, Logo, aquí hai moita arte. Hai moita arte. La primera vez. Yo nunca la había escuchado. La bajé de internet y la metí. Muy bien, campeonas. Muchísimas gracias. Muchísimas gracias, Julia. Queriños, gracias, bonitas. Un beso muy grande, sodes estupendas. Muchísimas gracias, Virginia. Gracias, cielo. Bueno, un auténtico placer que de novo volva a soar esta melodía que saliu do meu corazón para toda esta xente maravillosa que temos na nosa Galicia, que soen as voces destas entrañables mulleres neste Consello de Sabias que hoxe estivo aquí liderada por a súa profesora Olga Paradela, que é unha maravilla, que me encanta sempre estar contigo, Olga. Gracias, Marina, a ti. Agradecida. Gracias. Gracias a vos.